A Pobra do Caramiñal dará saída a 6 viaxes para coñecer o Parque Nacional das Illas Atlánticas. Desenvolveranse no verán e visitaránse as CIEs Sálvora e Ons. Un dos atractivos turísticos máis potentes da Ría de Arousa está no mar. Trátase do Parque Nacional das Illas Atlánticas, punto que se quere potenciar un ano máis. Para iso, o Concello da Pobra do Caramiñal, a través da Concellería de Turismo, impulsa 6 viaxes para coñecer este conxunto de illas, a actividade que sempre conta cunha alta aceptación por parte de visitantes e veciños. Queremos darlle a oportunidade de que poidan salir tamén dende o noso porto. Entón, temos varias datas, grazas ao convenio que establecemos coa naviera Piratas de Navia, temos varias datas para facer as visitas tanto ás Illas Ons como ás Illas Cíes como á Illa de Sálvora. En total serán 6 viaxes ao Parque Nacional. O primeiro será cara ás Illas Cíes e desenvolverase o 30 de xuño. O prezo por persoa adulta será de 34 euros e os nenos e nenas menores, de 4 a 12 anos terá un custe de 18 euros. E logo ás Illas Ons iremos o 28 de xullo, tamén un domingo, e o 11 de agosto. O custe por persoa adulta será de 30 euros e os nenos e nenas de 4 a 12 anos tamén terán un custe de 18 euros. Tamén haberá oportunidade de coñecer a Illa de Sálvora, xa que hai previstas 2 visitas. Unha vai ser o día 21 de xullo, o prezo por persoa adulta é de 30 euros e os nenos de 4 a 12 anos de 18 euros. A maiores imos ter tamén unha experiencia Starlight o día 3 de agosto, tamén a Illa de Sálvora, que ten un custo de 34 euros por persoa adulta e os nenos de 4 a 12 anos de 18 euros. Esta é unha oportunidade, ademais, increíble para poder disfrutar da Illa de Sálvora, sen contaminación lumínica e podendo ver as estrelas, que é algo que está hoxe en día que ten moita puxanza. E a última viaxe programada será para o domingo 1 de setembro. Para ir ás Illas Cíes. Non hai mellor maneira de rematar o verán. Para reservar é necesario que se reserve canto antes para conseguir o permiso de acceso ás illas. É moi doado. Ou ben a través da páxina web www.piratasdenavia.com, que é a da empresa naviera encargada, ou chamándolle ao teléfono 986 320 048. Eles por teléfono tramitaránnos o permiso, recollerán os datos e pecharase a reserva. As prazas son limitadas e os prezos das viaxes teñen incluídos a ruta guiada e a viaxe a cada illa.